Que facer coa terra que temos? Un territorio habitado no que vivimos as persoas e o que pertencen ás nosas casas. Unha terra que foi, pode e debe ser produtiva, de xeito sustentable e harmónico. Unhas paisaxes recoñecibles e diversas que acollen identidade, memoria e patrimonio. Unhas paisaxes visitadas, lugar de encontro e camiño europeo. Un lugar común para nos organizar, coa sabedoría que traemos e cun ollar cara ao futuro. Na lóxica da sustentabilidade global, no tempo da transición ecolóxica necesaria. As ciencias sociais e humanas toman terra na cidade da cultura, lugar de encontro das universidades galegas para afrontar os retos de futuro. Un modelo sustentable vivo que conecte con noso xeito de habitar o territorio e de producir a paisaxe. Un centro que produce investigación singular, con vocación de incidencia social. Un espazo para atracción de talento mozo. CISPAC, Centro de Investigación Interuniversitario das Paisaxes Atlánticas Culturais.